Ay. Que muteo streaming. A ver. Ahora sí. Sí, debería. Me poño a cámara, encendo a luz. Si non, Producción. temos la pajada aquí que jasta, pero o directo. Desde Producción, Fernando non pagan os de Giants Gaming a luz, joder. producción de calidad. Ten pinta, sí. Xusto, nada, mándanme todos os días, bueno, cada día un becario novo que me paja diferentes caprichos, non? Un Lambo. Estamos aquí, de feito, como podes comprobar, bueno, isto é unha mansión, en realidad, non? Solo quere dar a imagen de a parte de atrás da casa de miña nai simplemente pois para engañar ao fisco, pero... Para dar unha imaxe de austeridade. Non é falta. Tira, pero buscando imaxes así para decir, bueno, vense hoxe cabra, tal. Joder, dábame un pouco pau poñer algunhas do directo, porque ti seguías ben, pero claro, o fondo, tío, era como mima. Tío, pero... A decadencia, máis. Sí. O sea, eu estou literalmente... Joder, é que estaba vendo antes e tedes... bueno, os rapaces que estaba como presentando, tal, tedes iluminación e todo pro montado, de joder... Qué vergonza, eu que me dedico a esta mierda emito, bueno, pues eso. O sea, detrás de esto está Muebles Manoli, vendemos lunes a viernes. Está ben, de feito isto é madeira boa, Si queredes, estáis interesados, mandadme un MD. O malo son esos armarios que despois non hai maneira de cargalos, joder. Claro. A ver, espera, que vou expoñer un tuit, tío. Vamos a ser... No, Dios mío. Aí. Que chova o cloud, que chova o cloud. A ver. Estaba dicindo, bueno, aproveito para decir a xente que non sei saber a xente que non coñece aquí a cabra, porque é claramente a estrela. Pues mira que mal estamos, tío. Estamos moi mal, tío. Estamos moi mal. De feito, creo pagamos para que viñera aquí, non ven gratis. Tamén lle pagamos. O mesmo que lle pagou Giants polo armario de atrás. Literal. Teño, é para esconder os billetes, non? Teño así os fajos, uns por riba de outros. Bueno, xa sabedes que isto de Twitch, tío... Mira, si para mí me dá para ser un miserable o fajo en español, vos facendo en gallego tedes que estar, bueno... Non dando abundancia. O a non ser que nos caen as subvencións, sabes, que sempre como a doble xogada. Os Hai que botar ao bloque, non? Mira, temos haciendo os chiringuitos. Promover a novos medios, non sei que... A robar todos, tío. Como ten que ser, joder. Mira, esa é a miña esperanza para intentar retirarme un día. Vir para aquí e dicir, non é que sea un vago ou un paquete, no meu, simplemente, coño, pues quero apoiar o idioma, e igual soltar un discurso, non sei, tío. A ver se hai sorte. É a xogadiña que tes legitimación ética e máis tranquilidade, sabes? Claro. Como Claro. Non é que eu non vala, coño. Estou intentando apoiar a miña nación histórica, non sei que, pobre, calquer merda. A ver, bueno, fago un pouco de entradilla, ainda que sea para ter aquí como unha especie de apariencia de profesionalidade. Cabra maravilla. Streamer, non sei, caster, maestro, creo que puxen maestro Zen e Lord do Copypaste. Sí, algo así. Para definir a cabra. Estuvo guai. Estou moi de acordo con esa definición. Bueno, supoño que xa coñecedes, Cabra traballou bastantes anos na WP e agora ten a súa canle de Twitch, tam en Giants Gaming Vodafone. Giants Crew. Na Crew. E nada, hoxe ven aquí a charlar un pouco connosco, que como no lado B, no lado do Twitch, que é basicamente pues, facelo en galego. Sabes que vivimos invisibilizados constantemente. Bueno, todos os idiomas así, non? Porque hai un rapaz que fai a Liga China en catalán. Chámase L'Esquerra del Invocador. Bueno, ten 10 viewers. O sea... Joder, pero bastante ten, joder. Sí, está claro, non? Bo traballo. Bueno, apuntan aquí en matemático de renome, certo. Licenciado. Sí, bueno. Graduadísimo. 7 anos para graduarme, chaval, facendo bajo, salindo de festa, sí. Un renome. Non iba a clase, vamos, eu creo, a maioría dos profesores ni me conocían cando iba a revisión do examen a mendigar medio punto. Pero bueno. E de pago xa caí no gal, tío. Saleu pa diante. Bueno, de que vai un pouco isto? Contade un pouco, porque eu vin aquí, claro, a ver, eu conocete a ti, non, Rodicio, de andar con Iago, de facer o Camiño de Santiago, de pasarlo moi ben e tal, pero algunha vez vin que facíades isto do magazine e tal, pero tampouco estou moi enterado de como vai. É unha boa pregunta, Rodicio. Non me esperaba o contraataque. Unha contraentrevista. Contraentrevista, tío. Esta é a real entrevista de Cabra Maravilla que cheira papá, en realidad. Que dis, perdón?
Non digo, dille aí, sabes o do diario de Patricia? Pois... Igual. É mal. No, en Bueno. realidade, no Twitch levamos poucos meses, levamos como dende decembro, creo, dende finais de decembro. Naceu un pouco pola vontade de termos un poquinho unha parte audiovisual, porque coa revista como magazine escrito si levamos máis anos, levamos 3 anos e pico. Bueno, funciona de outra maneira, basicamente estamos aquí, todo aquí é sempre, como dicimos, en construcción, un pouco de novatos, porque, joder, Sí. que non tiñamos nin pajolera idea, todo é basicamente a base de proba R. Claro, claro. En esta última época pues, estamos traendo un pouco xente da cultura, bueno, da cultura galega e hoxe, pues, por exemplo, ti que non sei se te consideras cultura galega. Se me considerades vos, pois eu veño, tío. Eu tampouco... eu considero bastante un muerto de hambre, pero que lle digo, pero... Se vos me considerades cultura, paso por aquí. Joder, pero a ver, fora de que podemos estar máis de broma, joder, a rollo de... Si eres un profesional da comunicación no sentido de, joder, Sí, estás acostumado a falar para moitas persoas, eso... Agora, por exemplo, estamos aquí 25 persoas e a mí xa teño como unha pequena pedra na cabeza e para ti eso é como estar literalmente na túa casa no baño. Claro, pois fíjate que eu estou algo nervioso, tío. Primeiro, porque cando hai pouca xente son máis propenso a decir animaladas. Algún día dame medo que me saquen un clip ou algo. Pero, non sei. Eso... É extraño, sabes? Porque tampouco nunca fajo nada... Sabes, eu fajo todo en castellano, con acento neutro. Bienvenidos a... Non... É como que en certa forma sinto que aquí é como outra cara, sabes? E non... Eu estaba un pouco nervioso, se te dixo a verdade. Era un pouco a idea, non? O sea, realmente que viñeses aquí a non ter a mítica conversa que igual podías ter en calquer outro sitio, que eu que sei. Porque incluso para medios galegos tes dado entrevistas, hoxe facendo un pouco así de documentación, lín a entrevista do Correo, lín a entrevista do Faro. E son un pouco a entrevista que te esperabas, supoño, sabes, que prácticamente te esperabas que te puidesen facer. Claro. O sea, está ben, ten que existir, tampouco creo que te maltratasen os medios, as entrevistas que va. estaban ben, pero a idea era un pouco facer outra variante, sabes, tamén máis distendido, aquí estamos sempre un pouco máis de chorras, que estábamos ali. Claro, pero eso mola, tío. Claro, nada, era un pouco falar un pouco de ti, e das cousas que fas, e das cousas que non fas, no sentido de que igual todo o mundo coñece un pouco a túa versión de caster e tal, pero a mí, por exemplo, unha cousa da que me gustaba falar, e penso que non se destaca tanto, é a túa versión de streamer. A mí, do que faz, gusta moitísimo Radio Cabra. En serio? Sí, a mí sí, pero porque... Gracias. Claro, pero... E un pouco tamén me parecía interesante preguntarte un pouco sobre iso, sobre o rollo de... como foi convertirse de caster máis asalariado, como que sabes, no sentido de teño un horario de traballo ou ali me pagan por facer un traballo que máis claramente este é o meu traballo que ten, a ter que crear contido, sabes? Bueno, ahora son autónomo, claro. Teño unha canle de Twitch e teño que me buscar as papas de que lle interesa a miña audiencia. A ver, ao principio estaba un pouco perdido, pero tamén precisamente, bueno, Radio Cabra é un formato que teño desde fai bastante tempo e tal, un pouco agarreime a eso, pero estuve un montón de tempo que como incluso non facía nada, sabes? Que dixen, estou queimado desto, necesito un descanso e reformatear, e non foi tan difícil como ti podes pensar, porque ao final... bueno, moito do meu contenido, sobre todo o meu contenido que me dá de comer, porque claro, eu fago Radio Cabra a 300 personas e cabra, me encanta tu contenido, toma un sub, gracias, quero vos moitísimo, valoro vos un montón, pero non dá para un sueldo dunha persona, non? Ao final, bueno, aparte, co tipo de rol que teño eu, que non é, sabes, evidentemente con unha diferencia de talento importante, non? Pero se ti pensas en unha persona como Ibai, que ainda que surja do LOL, a súa habilidade é máis un entertainer, non? Pero a miña é como moi técnica do xogo e tampouco ten tantísima adaptabilidade de decir, veña, pois ahora voumo montar por a miña conta. A verdade é que foi raro, pero está ben, porque eu creo que se adapta bastante ben ao tipo de persona que son eu, un pouco... Sinto, o sea, non sei, porque eu sinto que a maioría das movidas que fajo eu son como unha persona moi chapucera, sabes? Entonces como que me enchufo ao mundo do streaming e veña, isto, comprei a luz fai menos dun mes, antes de eso estaba aquí a oscuras, isto é unha habitación interior, literalmente a cueva do Conde Drácula, e veña, a streamear desde aí, e sempre con ese tipo de trapalladas, pero para min un pouquiño agarreime a... Bueno, o que é a veteranía, non? É dicir, vale, pois eu ao mellor non teño ni idea de facer este produto ou non podo facer aquilo, pero joder, xa teño un nivel de tranquilidade en cámara e considero que un certo nivel de carisma, bueno, pois máis ou menos, aínda que un pouco este facendo o que este facendo,
síntome cómodo. E de feito fixen un formato hacia a final do ano que iba por esas líneas que era literalmente Quería non facer preguntar nada. O sea, era un formato que era eu meditando e a xente mirando, que en plan, por que hai xente vendo isto? Que facedes que a vosa vida? O sea, que vos quero moito, vos mando un abrazo, pero é como, por qué, sabes? Intentei un pouco ver... como Radio Verité, tío, como de... Intentamos Claro, podo claro, levar eu tamén extremo tiña esta curiosidade vida. por ver canto é o formato e canto é como de bueno seas ti, sabes? Eu creo, bueno, evidentemente son as dúas cousas, non? Pero eu creo que me puden agarrar a eso e a verdade estou moi cómodo co traballo, estou moito mellor do que veu co ser o que estaba na LVP, de salud mental topome genial, non sei que, bueno, a verdade estou de puta madre. Home, tamén podes vivir na túa casa e que, joder, é que Claro. vexo moitas vantaxes. Respecto ao que podía ser a LVP, que ademais agora que xa foi unha cosa que ocurriu, se pode falar de que foi un ambiente de traballo un pouco de queimada, de moitísimas horas e de... Ahora cambiaron, non? O sea, eles Sí? ahora teñen, son 6 casters en total, e xa ten un pouco máis de xeito. Pero eu, cando eu me queimei, éramos 4, pero Ibai e Walk facían FIFA, Walk facía Counter, e Barbe estuvo como 2 meses entre médicos que dixo, non sei, que teño na garganta, non podo dormir, tal. A min chegoume a decir Barbe, non sei, ni si dixo un médico que teñen que facer pruebas para ver se é un cáncer ou non sei que. Claro, estábamos rayadísimos, era en plan, bueno, Barbe, ti non traballes, os outros pois fan outros traballos, saltan, non sei que, chegan tal, e ao final, sabes, eu vime cunha carga de traballo que podelo pensar como que para unha persona que hoxe en día, se houbera ese problema, serían 4 personas. Entonces, Sí. ahora está melloraron moito. Eu creo que ahora os rapaces están contentos, fan un bo traballo e menos mal, non? Que melloraron. Sempre todo é mellor cando non estou dentro. Bueno, tamén porque, a ver, Rodicio, ti que me conoces máis, sabes que se eu teño un problema con alguén non vai ser un secreto. Entonces, claro, pois non foi dentro da LVP, nin dentro nin fora, non? De feito, creo que fun con respecto ás condicións e aos problemas que había internos, con diferencia a persona máis vocal, que evidentemente pois tuvo un precio sobre a miña carreira, bastante claro, ademais, é o que pense que non, pois xa lle dixo que sí, non se preocupe, que o pode ter moi claro, que, joder, eu cando salín da LVP, salín con super bo rollo, ti volve cando queiras, e no futuro tal, non sei que. Ahora o ambiente non é o mismo. Ahora o ambiente non é igual, pero naquele momento sí. Claro, bueno, pois... O cabra sindicalista. Non o Sí. No, bueno, eu teño unha cousa, tío, que é como, mira, eu son unha persona, eu considero unha persona agresiva. Son sobre todo, non me gusta ser agresivo sobre unha persona que despois me vai facer sentir mal, sabes? Non me gusta estar aí en plan sendo un abusón ou tal. Pero se vexo que ti eres un cabrón, vou me poñer as botas. Un pouco descargo por aí toda esa energía, non? De feito, falando de saúde mental que falabas antes e de ambiente de estar queimado no traballo e tal, comentabas este mesmo caso nunha entrevista, precisamente, onde dicías que unha vez saíras do que é a carreira e tal, que vías que os teus compañeiros que entraban no mundo laboral como que notabas que eran máis apagados no que na vida. Sí. Como dixes que agora o Twitch e tal, non sei se eso de un pouco rollo de queres ser tu propio jefe o rollo este de ter un pouco máis liberdade nese ámbito, non sei se iso inflúe tamén, bueno, aparte do que a infraestructura en sí, do que é o traballo, non sei como crees que inflúe de cara, se ves alguma diferencia entre o teu ámbito e outros ámbitos laborais. A ver, eu creo que en general, aínda que estou de acordo con eso, os streamers están tarados. O sea, vale, podemos falar como personas sinceras. Dentro de 20 anos imos empezar a ver un montón de... O sea, aínda non soltou a liebre, hubo o caso este do streamer, non sei, bueno, un streamer do World of Warcraft que se acabou suicidando e tal. Primeiro de moitos. Queda aquí feito o aviso agora. É un traballo que eu, polo tipo de persona que son, home, eu non me considero aí, sabes, enorme talento, non sei que, pero eu creo que se quixera podría ser un tío relativamente bastante máis grande do que son. Non, pero eso requeriría facer unha serie de horas, ter un tipo de estrés, facer un tipo de contenido que eu considero que, aínda que
poderá estar moi ben en término laboral, non compensa o que che piden salud, non? Como se queres vir a mina a respirar carbón e facer ouro. Si, home, ouro sí, pero os pulmóns negros tamén os levo, sabes? Eu creo que no mundo do streaming é máis que no mundo normal, non por nada, sino porque, primeiro, hai moita xente entrando, é moi, moi competitivo, e aparte a maioría da xente non o consigue. O sea, eu considero unha persona que máis ou menos ten un talento decente para o tema e ainda así eu vou agarrado ao LOL. Se eu non fora agarrado ao LOL, sabe Dios o que tiña que facer. Chuso Montero, por exemplo, que é un tío que a mí me parece un animal comunicando, me parece que é un tío que está aí porque está facendo no hit de puta mierda de memes de Waluigi de aquí está Wario bailando e cantando, pero se Chuso Montero quixera ser millonario, Chuso Montero sería un streamer gigantesco, pero ainda así vemos que é un pavo que mete un montón de horas, que practica o seu xogo, que ten unha comunidade, que non sei que, e dalle para ter de 1.000 a 2.000, un día, bueno, pois terá 3 eventos e tal. E iso non dá tanta pasta como parece, o sea, tío, ao final... Imagínate que ter 1.000 subs que se considera, Dios mío, tes 1.000 subs, sabes? Xa eres un streamer que poidas decir tal. Ter 1.000 subs son $2.500 brutos. De dólar a euro, 2.000. De que che entran a que pagas o tal, 1.700. Si ti estás vivindo nunha cidade como Madrid e tal, xa che dixo eu que a maioría da xente que ten 1.000 subs non fai 8 horas e cando están fora non se olvidan do traballo, están mirando Twitter ou Instagram, informado dos memes, tal, non sei que, shitposting, falando con aquel, é 24/7. Tamén están mirando billetes a Andorra, non? Podría ser. No, en esos rangos ainda non, eso xa é cando te vas para como era o árbol este, non, da mitología nórdica, cando te vas para a parte de arriba, como se chama? Asgard. Bueno, cando estás ali, sí, aí sí que podes vivir en Andorra. O sea, había, sobre este tema, joder, había un artigo outro día, non sei onde o link, que me pareceu que facía unhas comparacións moi guais entre que estas lógicas son como de lógicas das veces que houve febres do ouro. O sea, es que en realidade son as mesmas lógicas que cando hai unha febre do ouro e toda a xente se bota sabendo que en realidade só van conseguir o ouro como 5 persoas claro. E que os demais van acabar moito pior do que farían cunha vida normal e ordinaria, sabes? É tal cual. E é tal cual, o sea, é increíble as concomitancias sociolóxicas, sabes? En plan, a mentalidade de tamén me pode tocar a min esta cousa, sabes? Que non, es que non te toca. Claro, porque a xente veo como métome a streamear, tal, dedícome ao que me mola. É verdad, dedicaste ao que che mola, pero tamén, en certa forma, o que che mola deixa de molar tanto, porque é un traballo. O sea, eu enchúfome a ver a XP que na Season 5, vexo unha partida e se me apetece desenchufo esta, fajo unha pera e salimos de festa, vale, de acordo, non, eu enchúfome agora a ver a XP que enchúfome, bueno, non XP que xa non xoja, non, pero concentración, vamos a ver como xoja, que estilo, cal é a lectura que ten este equipo de o carallo, sabes? Non o faz da mesma maneira, é como de traballar na fábrica de donuts, non? Comerás donuts, pero a montar na fábrica, cabrón. Non sei se que está aquí, temos aquí a Charlie, que, joder, igual non coñeces Charlie Cabra. Charlie aquí ten a... Bueno, sí, se pode decir, o medio de videoxogos máis grande que hai en galego, que é a revista Morcego, joder, que tamén... Que é un joder, é o que hai, non? Como é o que hai, Estabas facendo como un homaxe, non? Estás aí en silencio, escondido na oscuridade, un pouquiño. Está tomando apuntes para a revista. Estou tomando apuntes. Non, falábades antes, non? Outro día fundar unha charla a un insti relacionado do tema de vivir da cultura ou intentar sobrevivir da cultura, máis ben, non? De outras formas. E había algún rapaz que me falaba, non, de emprender sendo youtuber ou sendo Twitch, o sea, do streaming e tal, non? Eu digolle, joder, é certo, pódese. O que pasa é que a estadística, non? A estadística que temos é ridícula de xente que vive do streaming, porque se te paras a pensar, imaginemos, na nosa sociedade xa consideramos difícil ser xogador de primeira división de fútbol, por exemplo, non? E considerámoslo que esa xente vive disto, de fútbol ou incluso segunda ou segunda B. Sí. Pero canta xente en número chega a ser xogador de segunda B para arriba, sabes? Claro. Hai bastantes, podemos multiplicalo, serían uns centos, quizás uns miles, pero non chega tanto a ser youtuber ou streamer. É moitísimo menor a diferencia, quero dicir, é abismal, o sea, hai moitísimo menos streamer. O sea, é máis fácil que chegues o mellor a ser xogador de primeira división de fútbol que chegar a ser streamer de éxito, non? Que o que dicía, non? Claro, depende onde poñas ti streamer de éxito, non?
por suposto, non? Para min é o de sempre. Sempre, para min sería un éxito vivir disto, sempre digo, sacar un xogo. Diría, xa sería a hostia. Pero Claro, eu non podo falar porque eu de neno era gordo, sempre estaba de porteiro e ahora decir que os futbolistas eso está tirado. Eu non podo decir nada, non sei. Cabra tamén é deportista profesional, pero do Jagger. Sabes que eu Sí, tamén sí. Cuidado, chaval, cuidado. Buenísimo en esa época. Ahora comí aquel mano, tío. Pero... Había un tema por aí que dicía, non, de que se tiñas máis de 10 seguidores habitualmente en Twitch, xa como que era, podías tomalo como un éxito porque xa estabas como no 90% de xente que máis En serio? Sí, moito Rodicio, apunta, Sí, é unha aberración, quero dicir, a que cheira papá, a canle da que cheira papá entraría dentro do percentil de entre 9 e 10. Enhorabuena, tío. Vamos. Bueno, aproveito tocarnos o lombo para darles grazas aquí que nos fixo unha raid Turbulencias Quack. E gracias polo follow para Inholf. Gracias. A segunda raid que nos fai, participantes. E que Bienvenidos, welcome. caenos o diñeiro, caenos os cartos das más. Aquí temos Cabra, aquí eu quería preguntarlle, non, directamente, xa non tanto de streaming, senón dun xogo concreto como é o LoL, porque eu son xogador de Dota, pero sempre me flipou o LoL a capacidade de que siga aí. Quero decir, eu creo que como xogo, A pesar de ser unha mierda, como. Claro. No. Claro. Claro. Hai que poñer os puntos sobre as IES. Os puntos sobre as IES. Sí, vouche expoñer ahora. Quero decir, Continúa. é a supervivencia de calquera xogo, máis de 10 anos. Isto era impensable. Cando nos empezamos a xogar a Super Nintendo ou a PlayStation, era impensable que un xogo durase máis dun ano, máis de 5, máis de 10 ou máis de 15. E, sen embargo, aquí temos a LoL, non? Que estivo de aniversario non hai tanto, despois de cumprir 10 e tal. Eu non sei, ti, por que crees que League of Legends segue? Pero non só é que nin baixou, é que segue aí como unha cresta case parece infinita, non? De éxito e de público. Non teño nin puta idea, tío, pero bendito sea Dios. Claro. O sea, a ver, eu creo que o único que eu podo dicir desto é que, bueno, históricamente, non, todos sabemos que, a pesar de que se di que, bueno, aquí, claro, non estará Riot Games para escoitarme, podese decir. A pesar de que supuestamente Riot Games ou a veces presume de que eles inventaron este sistema, para min a primeira vez que o vin foi de feito en Team Fortress 2, que é o sistema de prolongar a vida dun xogo a través de bueno, objetos coleccionables ou o que sea, que bueno, o que o dan é un revenue de stream constante. O sea, perdón, un revenue de, bueno, non sei para que mezclo idiomas, que che chegan cartos todo o tempo. Vale, entonces ti ten un sentido que ti queiras invertir no xogo. Eu creo que máis ben é eso o que fai que poidan sobrevivir tanto, xa non só o LoL, non, sino o Counter-Strike, que creo que é o exemplo clásico que ten máis de 20 anos, e aí siguen xogando e tal. Por que o LoL funciona ou por que o LoL tira máis que o resto de xogos? Eu dígoche sinceramente, a mí me parece que é un xogo que está moi ben diseñado, e creo que a peña que pensa que non, ou moitas veces cando había o conflicto ca xente do Dota, creo que quizás non entenden certas mecánicas do LoL que son bastante complicadas e que en Dota, por exemplo, non existen, non? Ainda que Dota ten un... Xa, por exemplo, o movimento, non? Que para min é un conflicto moi grande personal que eu teño co Dota. A min parece moi que o Dota é un xogo que é moi bonito, encanta moi Invoker, pareceme un mellor muñeco que se diseñou en algo así con diferencia, de feito, pero teño que decir que o movimento me parece basura. O sea, con todo o cariño do mundo, eso de que te lledes para atrás a un bicho e tarda en girarse é mierda, non che dá ningún tipo de conexión co muñeco, non che dá ningún tipo de satisfacción de venme un tiro, vou no esquivar, e o tiro ben rápido e eu móvome rápido, non, o tiro ben con unha animación de pum, porque ven que as animacións do Warcraft 3 e ti móveste como unha tortuga, tío. Simplemente non é divertido de xogar, sabes? E hubo esa serie de conflictos cando se pasou de Dota a... Bueno, cando saleu o LoL e un pouco e empezou a comer a tostada, e os xogadores de Dota, ou a fanbase hardcore, decideu que sí lle gustaban esas mecánicas. Entonces, pois, para min aí foi onde hubo unha separación moi grande. Tamén é certo que polo tipo de fanbase que é Dota 2, en ningún momento se quixeron comprometer a simplificar o xogo para facelo accesible. Entonces, que isto que é como a película Os Vengadores, sabes? Tío, mellor podes facer Wakanda Forever e resulta que o tema que ten é no, pero tens que entender que este é un conflicto entre a filosofía do afroamericano e tal. Sí, pero está aí o pavo dando patadas, sabes? Non si queres ver a parte profunda existe, pero non é obligatoria, non? Creo que iso lle axuda moito ao LoL, sabes? Que
é moi accesible, teñen como muñecos fáciles e tal, e entenderon en todo momento que, bueno, querían ir a pola fanbase gorda, non? E non necesariamente manter como o core daquelo que era o Dota original. Eu estou de acordísimo. A min que son xogador de Dota parece moitísimo máis divertido. Era por darche un pouco pluco, porque Robinson estaba aí facendo as señales da gafa pasta, tal. É moito máis divertido el League of Legends. A min pareceme En serio? que xoguei eso. Sí, a min pareceme moito máis accesible a hora de xogar. O Dota é moitísimo máis inimigo coa xente nova. En plan, o sea, eu Sí. evidentemente hai un concepto de MOBA que Solo a mí parece que a entrada do LoL é jodidísima. Quer dicir, que ata que No, levas... pois o Dota é moito. Sí, O Dota pero o ahora Dota mellorou. é demoníaco, É que Un ese día tipo de podíamos xogar ao xogos en Dota, tío, xeral, pero... ese tipo de xogos en Eu xeral, intentei de vergüenza ajena. O sea, eu estaba en plan, bueno, que podo cortar los árboles. Bueno, vale, de acuerdo. Este xogo ten algún tipo de temática, pero a min que me expliquen porque non lo entendo, tío. Bueno, falábamos ao principio do Iso- stream, no, do encanto dos xogos un pouco máis sinxelos, no sentido de Que xogos con fala Crash mecánicas. Bandicoot. Dime, perdón. Son eu. Al Claro, sí, xente de- No directo teño cara, que non podo poñer a cámara nos dous sitios. Vale. Sí, no, que, joder, eu, por exemplo, a mí molame moito o Rocket League, tío. A mí, é eu moi valoro moito os xogos con mecánicas máis arcade ou con mecánicas máis sinxelas e que, digamos que se desenvolven co propio gameplay, non? Digamos que Claro. por detrás hai moito máis, sabes? Hai como máis... moita máis complexidade, pero que, digamos, a aposta en esta é moi sinxela, sabes? Evidentemente, o Rocket League non é que sexa un xogo de 3 botóns, sabes? Pero que non ten ese tipo de stats que tes que ter en conta, non ten nada, sabes? É poñerte a xogar e xa está, e iso para min ten un encanto, sabes? Ese tipo de xogo para min ten un encanto. De feito, os MOBA, tío, nada, joderíame, eu co toque que teño, tío, joderíame a mente xogar un MOBA, sabes? Xa. Tes que tragar unha enciclopedia, que está moi guai, pero tes que tragar unha enciclopedia antes de empezar a xogar, sabes? Pero tamén penso que o éxito do competitivo é a complexidade. Por exemplo, a min... Claro. A ver, non é por botar aquí flores, pero o LoL que me gusta é o LoL que retransmite cabra no sentido de que créase unha... Sí. Vou poñer aquí as gafas de hipsters, pero Sí, tal sí. cual. O sea, no sentido de que percibes a complexidade do xogo, alguén che está explicando, porque ti non a vas a entender. O sea, evidentemente ti terías que ver mogollón de horas de LoL para entender a complexidade do que está a acontecer, pero o que ten de divertido é que percibes a narrativa pegada a esa complexidade. Non a sintes como un anime Claro. de os bons e os malos, senón en plan, isto é interesante porque están facendo como estas 4 cousas ao mesmo tempo e pues, necesitas unha persona que te explique. É que falando de... O podcaster é importante e o LoL. Sí, é que falando de comunicar é un pouco a diferencia, non, que hai entre as dúas vertentes de comunicación tamén nos eSports, pero vamos, en todo, en calquera cousa, en deporte, en calquera ámbito realmente. Porque ti cando és un rapaz ou cando queres, bueno, cando tes unha actitude máis distendida ou simplemente queres tralla e punto, está moi ben que a persoa que estea comunicando, a persoa que estea analizando o que ti estás vendo, pois que esa persoa, pois nada, que non se pare a pensar un pouco na complexidade do xogo, que non a transmita, porque ti non a queres, sabes? Pero eu, como consumidor, por exemplo, de eSports, eu tamén valoro moito que o caster en cuestión, que a persoa que me está contando o que está pasando, sabes? Que un comentarista de fútbol, tío, que se estea centrando no deporte, non no salseo, no que está pasando este xogador, aí vai, sabes? Que realmente me estean falando do deporte en cuestión. E que eu, como consumidor e como amante dese deporte, non é unha cuestión de frikis, de, mira, sabes, está facendo un 360 doble spin, non sei que. Non é iso, sabes, pero que un pouco poder apreciar o deporte, non só o espectáculo, sabes, un pouco iso. Creo que aí tocas en unha... O sea, como unha sutileza dos fans que é bastante interesante. Dame a sensación de que en general hai como non dous tipos de fans, pero sí dúas correntes de cousas que lle poden gustar á xente. Unha é que che gusten as cousas como ben feitas ou ben ejecutadas, como ti dicías o xogo, e outra, eu creo que a xente lle gusta intentar comprender a forma de ser ou digamos, en certa forma, se encariñan ca xente exitosa, sabes? É que hai un pouco como, vale, esta persona, pois, do mismo que pode ser unha cultura de seguir as celebrities ou o que sea, esta persona a que xoga moi ben ao LoL ou que Messi, pois que tipo de personalidade ten? Como fai? Evade impuestos? É que ao mellor para ser o mellor tens que ser un fillo de puta, Non evade, Dios mío, que santo, tal. É como
unha examinación máis que Un que salseo, che guste o xogo examinar o carácter da xente excelente, non? E pareceme Sí. que iso é unha corriente moi fuerte en todo este tipo de cousas. Eu estou de acordo contigo, a min dame igual, o sea, mentras non sea que xa hai un delincuente ou unha persona horrible tal, é como a ver, a min interésame que é o que plantea el no xogo, non? Pero sí que é certo que hai moita xente que é do outro pau e eu creo que canto máis medra, máis xente así aparece, sabes? Porque é simplemente, pois, como algo que ten moita atención, pois voume meter a él a ver de que vai, non? É un pouco menos son un puto friki de, mira que truco con Lee Sin, sabes? E igual é a diferencia tamén de que liga sigues, non? Pois que, por exemplo, a xente que siga a Liga China, o sea, que a que ti máis retransmites, é a mellor liga, claramente. Sí. As cosas como son, é o puto mellor LOL, é o LOL. Que sí, é o mellor LOL que para ver, a min parece moi mellor con diferente. Pero con Sí, moita sí. diferente. Pero tamén chega xente que non está tan interesada nesa, porque eu, o sea, sí que vexo o LOL chino que retransmitides, acórdome de 5 ou 6 nomes, porque Claro. me resulta menos interesante, non lles poño cara prácticamente, e en Claro, cambio, se sigues a Liga Europea, pois, joder, eu recordo cando o Fnatic era así unha cousa moi tocha, joder, eu visualizaba a imaxe da cara dos xogadores todo o tempo, non necesitaba que me puxera a cam, sabes? Pero bueno. Sí, ese é o problema dos chinos, básicamente. No é que Rodicio esté diciendo todos los chinos son iguales, Pero bueno. Son coreanos a metade, home. no, pero si no nos sigues, joder, si no nos sigues e non nos conoces, hai tantos xogadores tan diferentes. No, mira aquel que vende non sei que, este que solo eu que sei, tío, ni siquiera usan as nosas redes sociales, estamos moi aislados. De feito, falando de xogadores, non sei se consideras, porque creo que a comunidade do LoL non ten moita fama de ser precisamente amistosa, non? No, Creo recordar. non la ten, ¿no? Eu non sei se Entón- hai algunha comunidade realmente que teña Claro. fama de ser amistosa, E sabes? aí a eu, a dúbida que teña eu, Porque que a do quería Rocket preguntar eu a se Cabra, che digo que tampouco. claro, eu Perdón. opino que opina da comunidade, do que é a comunidade gamer. Ia facer a broma de cando chegou aquí Cabra, que bueno, que éramos como no Twitch en xeral, non? Que somos todo pirolas, non? Que Claro. hai bastante ausencia de voces femininas, non? Que no Twitch sí que agora está cambiando un pouco o paradigma, moi lentamente. Pero non sei que opinas da comunidade gamer, ese o tema de que os streamers, como dicías antes, están tolos, non sei se ten que ver tamén co que a comunidade sexa unha comunidade bastante tóxica. Ou, se non, sinceramente, se é só polo traballo ou é a comunidade? O sea, é o traballo da É que sociedade, non? eu creo que dicir a comunidade aí é sempre un tipo de trampa que eu non estou personalmente de acordo, porque na miña experiencia, joder, levo un tempo traballando desto, é como, bueno, en ambientes máis grandes, máis pequenos, a maioría da xente é xente de puta madre, é xente guai, unha persona normal que toparías na panadería e que pasa, wow, moloume isto tal, ou ui, aquilo non me gustou, non estou de acordo con isto, pero unha persona normal. E despois, hai un porcentaje de xente que están majaras. Bueno, pues jábañes no colegio, ou a chica que lles gusta dixolles que no, ou calquer problema, pois van a pajar con outros. O sea, si ti eras o mítico que daba asco no fútbol e todo o mundo se ría de ti, pois a mellor cando xogas mal unha partida empezaste a tiltear e empezas a soltar mierda, ou cando outra persona dice, esta é a miña oportunidade de vengarme, porque mira que pedazo de nami xojo, xa nadie me pode decir, pois a mellor eres un frustrado, vale? Ou eres un frustrado cas mulleres e como sale un no stream, puta, bueno, cala a boca, é normal, sabes? Pero eu non diría que é tanto, o sea, para mí vender que a comunidade sempre é, creo que é unha falacia que se usa moito en diferentes ámbitos, xa non só aquí, que se estende como isto, non sei, como Sí. se fora unha maneira de facer a todo o mundo responsable dos imbéciles. No, ao final as voces rollo, que máis berran son as que máis se oen, está claro. Claro, no, pero aparte é como, creo que todos estamos de acordo na vida que, o sea, cando falo dos imbéciles non falo que non sepa sumar 5x3 ou, no, falo dos imbéciles en plan uso normal, un imbécil, un clipollas, todos sabemos de que estamos falando. Esa xente non lle cae ben a nadie, tío. Entonces, que se faja responsable a toda a comunidade desa xente, no, esa é unha persona que está na súa casa, apetecelle meter mierda, faino porque non hai ninguna maneira de que os poidas castigar. Bueno, pois é a naturaleza do medio, eu creo, ao fin e ao cabo, non me parece que este ben, pero tampouco creo que o mismo no LoL. No caso concreto do LoL, eu creo que sí que favorece un pouco máis a toxicidade. Porque ten un formato no que en moitas situacións o teu éxito non vai estar na túa man, senón que está na man dos teus compañeiros. É extremadamente frustrante, porque a todos nos gusta, se ti fas algo ben,
gusta che que vaya ben. E se faz algo mal, bueno, pois foi mal, jódeste. Pero claro, se ti faz algo ben, os teus compañeros fan algo mal e non podes obter a recompensa pola súa culpa, van chegar as hostias. E ao revés, non? Se ti faz algo mal, pois ao mellor incluso te pos de mala hostia e empezas a pedirlle aos teus compañeros. Todo ese impulso a ganar ten sitios para os que ir que en cousas que non sean de equipo, non? Como, por exemplo, eu xogo un xogo de cartas, non? E xogo eu solo, pois a única persona para enfadarte eres ti mismo. Bueno, ou a suerte que as cartas. Que unha das comunidades, de novo, usando esta entelequia un pouco falsaria de comunidade, como se fose unha cousa uniforme, que dos videoxogos de loita din que é super sana, por exemplo. En xeral, as dos videoxogos de loita. E entendo que en realidad é por eso, porque, mira, perdes porque eres malo e xa está. Non? Claro, eres un mono, bueno, jódete. Xa está, sabes? E non te cabreas, porque non sei. Bueno, cabrease bastante. Claro, pero non te cabreas pa outra persoa, sabes? Como, sí que hai moita xente que xogando un xogo, que son xente normal, que non son os fillos de puta no diario, sabes? Que non son os cabróns que van por aí que non lle caen mal a ninguén, e que hai moita xente que solta as frustracións, digamos, do día a día. Pois igual que hai xente que vai a unha liga de peñas de fútbol e está repartindo patadas como cabróns, que eu xa recibín patadas desas e xa recibín lesións desas. Pois igual hai xente que no día a día está frustrado polo día a día, como podemos estar todos, e que vai a consola e din cosas e fan cosas que nunca dirían ou farían no mundo real porque hai un anonimato típico que se di sempre de internet e tal, sabes? Que quero dicir que non sempre é un auténtico cabrón o que fai iso, sabes? No. E de feito incluso hai outro lado que nunca se refleja. Eu non son nada partidario desta cultura. Home, unha cousa é que ti lle vais a decir a alguén eso é puta, ou suicídate ou jalate de cáncer, tal, sí. Eres unha persona que ten un problema mental, pero outra cousa é se ti estás, a ver, eu son o primeiro, se ti estás competindo contra alguén, estás tilteado, claro, aí amarrándovos e tal, se o machacas e tal, pois sempre hai un pouco de pique, un pouco de salsa, un pouco de faz unha mierda, respóndeche un interrogante, sabes? Eso eu creo que son non é toxicidade, creo que eso é sano, incluso é parte da diversión do enfrentamento. Bueno, pois o teu oponente puteate, ahora estás máis enfadado, que vai a ser eso? Vai a ser bueno ou vai a ser malo? Sabes? Ten o seu interés. Falábamos, por sair un pouco do tema falábamos do tema de eso, da idea de que, o sea, de que sempre hai como el pueblo o la comunidad, sabes, esas ideas como de peña, como de uniformizar a peña de maneras un pouco artificiais. Pero, por exemplo, estaba pensando que pasa tamén, por exemplo, cando tes unha audiencia moi tocha, o sea, te están mirando 1000 persoas. E aí, joder, porque non, aquí evidentemente aquí non o vivimos, quero dicir, estamos en Chile sempre, pero como é, sabes, a relación que tes, por exemplo, en Radio Cabra, na que de repente hai o sea, les un mail dunha persoa e estás tendo unha conversa con esa persoa entre 1000 comillas, pero nunca hai unha relación bidireccional, quero dicir, tes como unha relación. Sí, claro, pero é moi tolo, quero dicir, estás literalmente falando ti solo para 1000 persoas, pero como pero no ton de conversa de, pues aquí como estamos, de colegueo, sabes? Non é, o sea, non che explota a cabeza, quero dicir, non hai como un tic raro mental niso. A ver, é raro. Non, porque pero eu simplemente o que fago é asumo que estou falando ca persona e que hai como peña mirando como se estuveras falando en un grupo, pero con un grupo gigante, sabes, de xente, pero o sea, ao final a sensación non é tan diferente de levantarse a ler o texto, en clase, ou quen ten Pepito, te has feito ese exercicio sala a pizarra. O sea, a ver, ten a súa parte supoño extraña e tal, pero tamén ten como, o sea, en certa forma, e isto xa é un tema filosófico bastante enrevesado, pero en certa forma o chat de Twitch é a súa propia persona. Entendesme como che quero dicir? E casi é como que interactúas co chat e o chat, pois, bueno, pois como un can, o mellor non... Caímonos? Non, seguimos. Vale, chegoulle a pizza. No, que digo, que empezas a falar ca xente, como a comentar, algunhas persoas podelas recordar, pero en general moita xente vai ser como unha masa de que non recorda os nombres e tal, e simplemente pois interactúas con unha idea genérica de como interactuaría eu con unha persona que non me conoce que me está mirando. Non, ese é un pouquiño a mentalidade na que podes facer funcionar. Non, para mí, isto que comentas, que iba a preguntar, claro, ti estás falando de ti para eles, non? Pero eu quería preguntar por eles para ti. Quero dicir, hai unha cousa cando estudiamos comunicación ou tal que se chama comunicación parasocial.
que cando coñecemos, por exemplo, a Matías Prats ou a calquera famoso, e ti tes a sensación de que tes que saludalo porque para ti é un coñecido. O sea, ti interiorizas que esa persoa coa que estás todos os días é un coñecido. Entón dis, chao, Santiago Segura, chao, Wyoming, non? Sí. Entendo que hai xente a ti que se te achega ao mellor e ti, claro, non o coñeces absolutamente de nada, pero para esa persoa ti é un tipo co que botou 200, 300, 500 horas. Non sei Iso é como moi estableces aí paranoico un de pouco pensar, ti. tío. Eu non me sinto capaz de pensar nesas cousas. É como cóstame moito pensar que unha persona claro, eu penso, bueno, pues alguén me verá ou ex que son habituales e tal, pero pensar que alguén está consumindo o meu aínda que despois eu sigo outra xente e tampouco para tanto, vexo, é como de bo rollo, non? Pero para min é raro, sinceramente. Bueno, cóstame un pouco establecer relacións sociales ca xente, non son un pouco toxo. Claro, nese sentido é como unha amistade unidireccional, non? O que ti dicías, somos amigos, pero eu olvideino. Entonces, eu non teño unha mala disposición cara a eso, nin moito menos, agradezo yo moito, pero sí que é raro, porque, por exemplo, vas a unha Gamergy, non? Ou calquer movida destas, venche alguén, ei, tío, tal, non sei que, sacamos unha foto. Claro, home, claro, pero é moita xente que cada un é unha persona única, pero é complicado facelo sentir como unha persona única, porque ti non nos conoces de nada. Ainda por riba, a veces fan cousas que son como, a ver, entendo que ti seas así cos teus colegas, pero aínda que fóramos amigos de que eu recordo a nosa amistad, eu non che deixo facer isto, sabes? Entonces, bueno, pues, xa nin propoñer exemplos moi exagerados ou contar historias que xa son pa non directo. Pues, simplemente que unha persona veña de estar a un evento toda sudada, che pasa o brazo por riba, é como, macho, estásme botando o sobaco, pasándome polo ombro, eu teño ahora que ir a traballar co teu sobaco ao lombo. Anda, vai tomar polo cu. Pero, que che vou dicir? Porque eres unha persona que me quere, que me apoia, que me valora, que me di, eres genial. Entonces, que che vou dicir? No, mira, dásme un poquinho de grima que me estés fregando o sobaco. Pois, non lle podo dicir. Entonces, é como... O sea, é extraño porque nunha dimensión somos amigos, pero noutra dimensión, si realmente fóramos tan amigos bidireccionalmente, eu diría, che, que coño fas, tío? Quita de aquí, sabes? Con confianza, pero como as oportunidades que temos para interactuar son tan pequenas, en certa forma, eu teño que evitar que tratarte como un amigo para que ti te poidas ir con esa sensación, sabes? Eu sentir que un pouco che devolvín, bueno, o que a xente ao final fai por ti, non? Porque se a xente non te ve, vas morrer de fame, da igual o que fajas. O sea, realmente o streaming é unha interacción bidireccional. A xente decide que ti eres o que está falando, pero somos todos un grupo de xente que decidimos facer isto. Se a xente non quere, morres de fame, non hai outra. En particular, isto que comentabas, para min, por exemplo, é super tolo porque, quer dicir, eu te coñezo personalmente, pero na miña mente sodes como dúas persoas en algún sentido, quer dicir, non é a mítico discurso de son unha personaxe, non son eu de verdade. No, xa, entendo. Senón que Cabra Maravilla, o caster, o tipo que fai directos é unha persoa e a persoa que eu coñezo é outra, no sentido de que interactuamos de outra maneira, relacionamos, claro. O sea, cando fala eu teño tempo para contestar o que vai dicir, cando fai un chiste el me escoita que eu me río, sabes? Claro. A lógica directa é moi distinta. Quer dicir, agora, por exemplo, para min é moi raro porque de alguma maneira estamos falando do que ti faz como streamer, pero eu estou vendote a ti, sabes? A persoa que eu coñezo que estamos de festa. Que, por exemplo, antes falabas do Camiño de Santiago e aquí con estes dous que teño á esquerda temos un podcast onde falamos de movidas e contei unha anécdota inventada a medias da nosa inventada? Inventada a medias. Había elementos de verdade, aí o deixo. Non me acordo que xa... Eu acórdome cando meteramos a José nun armario, tío. Eu acórdome do teu DNI xigante, tío. É verdad, o DNI gigante. Bueno, Dios mío. Que é o que che dicía, eu son un chapucero, tío. Eu non valo para preparar ben as cousas. Eu teño que dicir que igual o coronavirus vouche ben no sentido de que agora xa ninguén toca a ninguén, non? A ver, tampouco me tocaban tanto, home, pero iso xa é unha cousa que che quitas de enriba. Sí, no, eu non son moi amigo dos eventos, non son... Non me considero que sea unha persona mala socializando, pero simplemente non me gusta. Pero con nadie, o sea, tampouco me gusta a xente de industria, vamos de festa, tal, dios, que... No. Vou ao traballo, vou para casa, caesme moi ben, pero non sei.
Bueno, A min agora os eventos resulta son online. interesante, sabes? Agora os eventos son online, non moitos. Claro, claro. Son- Ahora, bueno, xa volverá pronto, xa gracias a Dios temos vacuna, todo. Xa nos meten un microchip, vamos para dentro. Controlados por Bill Gates. Sí, sí, prepárate. E pola muller, que creo que se está verdade. divorciando. Ahora terán que dividir, non? O 5G. Claro. De No, feito, porque, creo que a foi ver, Dous con foi cinco cumpleaños anos de hai Bill que Gates. falar desto, non? Ser un supervillano mundial é unha estructura patriarcal. O sea, necesitamos supervillanas. Margaret Thatcher intentou, non estuvo moi ben, pero eso sigue sendo segunda división, non? Eu quero que me envenene agua con mercurio unha muller, non? De verdade, aí sentirei que a sociedade vai ben. De feito, foi o cumpleaños foi aniversario de Bill Gates, creo que onte. Pode ser? Pode ser. Creo que Joder, este foi... ainda por riba xusto no De aniversario. por riba foi no cumpleanos del. Fuck. O cumpleaños No, del... Non sei se foi onte ou antonte. Ou hoxe incluso, non sei. Eu non digo nada. Ahora as elites mundiais é outra cosa que me mola moito do stream de Cabra, que é no sentido de que, bueno, pero eu, eso sí que é porque tamén ele é así moi, que o sea, tes un filtro moi frouxo, no sentido de que Sí. non hai tema do que che moleste falar, non hai ningún tema do que che moleste dar unha opinión, con certos límites, de la dignidade de persoas e tal. Pero, por exemplo, co tema político, que hai outros que quizáis é un pouco tabú, no que pode ser influencers ou redes sociais, e en cambio na túa canle non é un discurso partidista, pero si hai un discurso político onde se fala de pues, como pode funcionar máis ou menos a sociedade, de por que isto funciona desta maneira de aquela de outra, onde non te cortas nada en ter discurso, e a min isto tamén me resulta moi refrescante, porque moitas veces esa sensación de ver a peña que está facendo streamings de charlar, onde todo é brando, sabes? Xa. A ver, bueno, é o que falábamos antes, non? Eu si quixera tería bastante máis pasta da que teño, sinceramente, pero en certa forma sinto que a cantidade de control mental que tería que ter para evitar facer ese tipo de cousas, non sei, é o que distí, non de que me conoces. Eu sempre digo que me dá a gana, o sea, salvo ao mellor algunha excepción, e moitas veces non me dou conta de que alguén lle poida parecer mal, porque a min non me parecería mal, sabes? É como, eu non sou unha persona que me moleste moito o que poidan decir ao resto de personas, e sobre todo se son cousas pois, neste sentido, non? Como pode ser no sentido de decir, pois mira, eu creo que esta cousa non é inherentemente buena ou que coidado con esta idea que ten máis profundidade que parece, eu non considero que diga nada que poida provocar a nadie, pero a xente enfádase moito. Eu, sinceramente, pois dame igual. Sí, non sei, supoño que está ben. Eu intento non falar moito de política, porque sei ainda así que é malo para a miña carreira, é como malo para a miña marca, sempre os meus jefes me din non fales nada de política. Tampouco, non é que eu este en política aí en plan, sabes? Bueno, iba a decir unha animalada, pero xa sabedes, non me considero un extremista en ningún dos extremos, nin moito menos, pero, bueno, creo que son unha persona bastante roja, de feito. Sensata. Sensata. E acabamos de convertir, e conseguín convertir en cultura popular na miña casa e queda inaugurado este pedebar. O sea, sí, señor. Claro, tío, pero como non vas a falar? Por que non vas a poder falar de eso? Pero mira, a mí pareceme moi ben que a xente teña sanidade gratis, pero lo Maduro non é imbécil. O sea, ¿qué pasa? Que tenemos... No, bueno, tienes que entender que estás haciendo daño al movimiento. Chúpame a polla, que me estás rayando de daño al non sei que. Podemos... Mira, a xente de verdad hai unha tontería encima que eu non podo con ela, tío. O sea, con unha tontería refirme a unha ñoñería, que é como, estamos falando, señores, de temas, señores, señoras, señorites, o que ustedes queiran, temas moi complicados. Podemos deixar simplemente de ser mandriles, que é como, no, o meu color é verde, eu apoio o verde, no, eu son azul, os azules, como, tío, por favor, non sei, simplemente é unha cousa que eu non podo. Pero, de feito... Non é habitual, xa é movido, sabes? Que non é habitual. No, xa sei que non, porque despois, misteriosamente, cando ti non te posicionas, resulta que todo o mundo opina que estás facendo mal e axudando ao bando contrario. É como, hostia. Bueno, pues non sei, tío, perdón por existir, supoño, é ser demasiado tonto como para ter unha opinión. O sea, no, pero a xente é como, no, isto é bueno e aquilo é malo. Eu non o sei, tío. Investigo dos temas e todo o mundo ten argumentos. Si ti lees persoas inteligentes, que na maioría dos lados suele haber persoas inteligentes no debate, todo o mundo ten argumentos bastante buenos. Resulta que agora o meu castigo por ser un idiota é que a xente me meta mierda. Pois, perdón.
Que É dices, que- Darío, que estamos aí. Digo que de feito de non te metas en política e tal, é un pouco absurdo porque case todo é política, basicamente. É moi difícil non meterse en política nunca. Bueno, hoy en día sí, tío. Case Que hay calquera gente opinión muy vai ter unha pesada, explicación política, digo, Claro, claro. O sea, que saca unha Lola Bunny sin tetas e hai un drama. Que máis che dá, tío? Estás loco, o sea, estás literalmente enfermo da cabeza. Eu non o dixo a xente que lle molen que sean furries. Pois que disfruten eles. Eu non dixo que eso sea enfermo da cabeza. Digo que Saludo a están Chacal, enfermo da saludo a cabeza Chacal. que un dibujo animado é como, no, isto é un reflejo de como está evolucionando a cultura. Planteaste que podes ser un pouco esquizofrénico. O sea, plantéate eso, simplemente. E digo desto cando, bueno, digo neste caso porque foi a dereita, pero a izquierda é a reina number one de proyectar estas sombras psicológicas que non van a ninguna parte. Entonces, pois, eu que sei, tío, non sei que facer. Saludo a Chacal, un saludo. Saluda a Chacal, porque... Por los furros. Literal. Bueno, eu non sei se é furro ou non, facemos o puteo. É broma, joder. Bueno, non sei se alguén quere que estou aquí, joder, eu se non teño un montón de cousas que lle falar aquí a Cabra. Outro tema do que quería falar era o rollo zen, tío. Porque O rollo zen. aparte do tema da... mira, de feito, joder, parece que estou aquí facendo, pero temos outro podcast onde como que a rollo que o fía é como que se fose un oráculo, non? Unha das historias que me deu por contar foi a historia que tes posta na descripción do Twitch do tigre que te persigue polo deserto, porque me parecía que, aparte de porque se chama O Tigre do Futuro o podcast, Qué pedazo de nombre, tío, como mola. porque me parecía que pegaba co rollo de iniciar, sabes, como lanzar unha pregunta que non ten solución, sabes, que como falan os oráculos, sabes? Sí. Non sei moi ben, o sea, a maneira en que integras o rollo zen nos streams, bueno, aparte da puta sacadón do da meditación, que me parece xa cada máximo. Que me parece curioso como eres capaz de integralo, non? O sea, como faz un pouco, o sea, porque xa non é planeado, entendo, non? No, a ver, eu planeo moitas cousas, pero das que digo poucas. O sea, eu planeo en plan, vale, pois en varios meses quero facer este movimento como eu tal, pero de cousas que digo ou tal, non me... É que non me parece... Non me parece divertido de facer. Basicamente, eu fago as cousas se me diverten, normalmente. É o meu gran problema. Por eso estou gordo e vicio todo o día aos videoxogos. Porque, en plan, mola comer ensalada? No, tío, mola comer polo frito. Mola estar aí. Vamos a leer un libro. A ver qué opina Alejandro Barrié de los cambios en... Suda ma polla, tío. Vamos a botar un LOL. ¿Sabes? Entonces, con eso pásame igual. Simplemente foi un tema no que me metí muitísimo, que me atrapei un montón no seu momento. Ahora estou deixando a droga. Bueno, pois incorpórase naturalmente, pois porque é parte da miña vida en general, non? Igual que pode incorporar eso, igual que fago chistes de estar gordo, igual que fago comentarios porque son de Galicia, sabes? Galego ou tal, é que sempre, tío, me cóstame decir galego porque como para min decir gallego sona moi forzado. Pero decir galego soname tan, como un querer ser rimbombante. Eu, o sea, mira, voume revelar, cabra maravillal desnudo. Eu considero-me nacionalista galego, pero... No, que nos chapan esto. Corta. No, eso é malo decir eso. No. Si non és nacionalista español, Non é nacionalista si é malo, joder. No, tens que ser nacionalista español, que é o bo, joder. Claro. É o bo. No, pero aí está o tema. É que eu creo que un dos problemas principales que ningún dos dous lados quere oír é que os nacionalismos español e as partes de España non son incompatibles, sino que a maneira sana de que existan é que poida haber dos dous. Claro. O sea, España ten culturas moi diversas, pero a min tamén me gustan moitas cousas da cultura española, tío. Non vexo porque é como un ou outro, ou senón todos os nacionalismos son estúpidos. É como, bueno, estes sentimientos prohibidos, vale, genial, estupenda gestión emocional, un 10, muah. No, nada, peor... tío, que nadie disfrute o sitio no que naceu, perdón, tío, por ser feliz. O peor é o negarlle, digamos, a posibilidade de ter e de sentir un nacionalismo a, digamos, a nación pequena,
consideralo un problema, consideralo unha tontería e dicir, no, é que iso é malo porque un nacionalismo eso lleva al fascismo e tal, e logo ti non ves que ti realmente sintes de forma moi sana un nacionalismo polo que ti consideras que é a túa nación, sabes? Entón, No, claro. Eso non pode ser, Totalmente. hai que se ti vas a aceptar que ti tes un sentimento de orgullo nacional, tipo tes que aceptar forzosamente que outra persoa tamén o pode ter por outra entidade. Claro. Pero tamén eu creo que un pouco a min sempre me gusta poñerme na posición na que máis xente se vai enfadar comigo. É como un xeito meu. Xa, iso Tamén eu creo que unha cousa que nunca vexo a nadie admitir, ou polo menos nos entornos nos que eu ando, é que o nacionalismo regional, non? Como pode ser Cataluña, País Vasco e tal, e xa non estou falando evidentemente de cousas que nunca apoyaré que me parecen monstruosas, como é ETA, porque evidentemente eso me parece, se alguén apoya eso, creo que lle habería que dar unha malleita. ¿Por qué hay que decirlo en público? O sea, evidentemente nadie va a Claro, apoyar pero ETA, no, tío. pero isto que me toca apoya, tío, de todas estas movidas que é como, no, bueno, pero como medio estaban no noso equipo, dicímolo ca boca pequena, sí. Bueno, sí, tío, fillos de puta. Vale, aclarado eso, ao margen desto, hai outras cousas que para min son están moi mal feitas. E creo que unha das cousas que pasan é que como nas nosas culturas se nos reprimeu durante moito tempo, eso é un feito histórico indiscutible, ahora hai un efecto reaccionario de querer forzar a construcción dunha cultura casi fantasiosa de un mundo que nunca pudo existir e que de feito é ahora noso para crear e que en vez de eso estamos facendo o parvo. E poñovos un exemplo. O que para mí é un exemplo representativo. Cando eu leo sobre a tradición do apalpador, que chega e se mete na tua casa e toca nenos, eu sempre conto así o chiste, porque claro, en castellano fai máis gracia, non? A idea esa. Para min é unha cousa da que eu na miña puta vida ven falar do apalpador, teño familia no interior, teño familia na costa, tal, na miña puta vida algo así. É como, para vender que nós temos algo parecido a Papá Noel, que sabemos que é como unha cousa mainstream, pois resulta que, claro, o equivalente en Galicia... No, tío, son 4 gatos, non? Aí no medio do monte que teñan esa tradición. Fantástico, pero non é como unha tradición relevante para nós, non? A min eso sí que me parece que hai parte de razón en que a veces a cultura nacionalista dentro das nacións históricas en España se inventa. Ese é o meu problema, que a veces por tirarse o moco se inventan merdas que é como, tío... Non se inventan, quer dicir, os Reis Magos claro, era unha cousa extremadamente... pero está mal feito cando inventa España tamén. Pois non, ata que punto? Quer dicir, non é razonable, o sea, ou non é algo lóxico que as comunidades que collen conciencia de sí mesmas se inventen un acervo. Que nunca é, quer dicir, é igual de falso apalpador... Ti dirías de unha persona que basase o seu autoestima en ideas falsas sobre sí mesma? Pero cales son as ideas verdadeiras? Quer dicir, Fantasía. toda a tua cultura son peña poñéndose de acordo en que vamos a facer esta cousa que creo divertida ou é guai. Quer dicir, parece cortoplacista, pero literalmente todo é así, quer dicir. É como esa idea que hai agora de que si te esfuerzas lo consigues, non sei que, ou como idea que sempre neste sistema onde vivimos, que sempre que se vas a esforzar ou a traballar máis, sempre vas ter unha recompensa, cando non é así moitas veces. Pero eso pode ser do sistema social. Claro, pero digo para falar de creación dun discurso ou dunha idea, sabes, ou dunha costumbre. Pero o que quería decir que todas as tradicións son inventadas e todas as tradicións son inventadas de que alguén empuxa esa axenda. Quero dicir, alguén lle interesa que esa tradición se faga máis ou menos común. Ás veces poden ser forzas sociais máis ou menos... Claro, home, pero Rodicio, creo que podemos diferenciar todos os motivos polos que ti impulsas unha agenda. É como, non sei, o sea, se ti impulsas algo, porque, por exemplo, ti é o Día da Virxe, salen todos os barcos, dan a volta, tal, o Día dos Mortos, tirase flores ao mar e tal, me parece unha tradición galega preciosa. O sea, moi bonita, moi triste tamén, pero moi bonita. Pero quero dicir... Ese nos anos 80 non se facía e o inventou un señor nos 90 e todos... Xa, pero non é así. Dame igual, porque este é o matiz. O matiz é que ti o faz de maneira natural porque a xente o quere facer. Non exageras de maneira teórica constructos que despois difundes e finges que foron reales e que tuveron un impacto maior. É como... Estás versionando a historia para que sea... Eres como unha drama queen histórica, tío. Pillas as movidas, exageras, pintas, despintas e dis, no, todo o mundo fai. A ver, todo o mundo fai.
Pero para min Entendo para eso, min a pero pregunta non estou de acordo. Levado ao extremo ese argumento tamén nos debería decir por que facedes este Twitch en galego, sabes? En plan, por que Levado ao extremo teríamos que estar todos berrando aquí, non? En vez de falar. Estas levadas ao extremo non teñen sentido, Joder, Rodrigo. pero a eso me refiro, quero dicir, ao final sempre hai unha decisión máis ou menos artellada de por que fas as cousas cando crees crear cultura. Quero dicir, nós podemos estar aquí facendo este Twitch en castelán porque polo argumento de, bueno, es que si nos entiende máis gente, Claro, pero es unha plataforma... aí ti estás dicindo xa crear cultura, non? Pero eu veño aquí porque me apetece falar en gallego ca peña. Vale, Claro, e apetecíame falar contigo, apetecíame un rollo guai e tal, e veño. Pero non veño en plan, mañán decimos, bueno, increíbles los viewers tal, metemos bots para exagerar os viewers que temos, tal, sabes? Ese para min é un pouco... Están boteando a cultura, se me pode explicar. que a pregunta realmente que me fago eu é realmente é necesario como para non sei, para crear, non para crear, pero vamos, para enaltecer un pouco, digamos, a identidade nacional galega. É necesario opoñerse a Papá Noel. Quero dicir, Papá Noel é un Xa. a Papá Noel digo por a mí digo parece moi ridículo. Digo porque o exemplo que se puso é porque realmente é un icono global que hoxe en día toca o 95% das culturas medianamente grandes, como pode ser a galega, que queras que non é unha cultura dentro do grupo de culturas de nacións grandes do mundo, non pequenas. É necesario realmente poñerse unha cousa que quero dicir, podemos falarse a globalización, podemos discutir se a globalización é boa, é mala, é desexable, pero realmente a globalización chega, sabes? Papá Noel chegou a España, chegou a Galicia, chegou a todas partes, e realmente ti podes tes que intentar ser capaz de desenvolver un espírito nacional sen necesidade de sacarte da manga teu propio Papá Noel con casi non se furcia. Pero hai como apalpador moi mal, pero, sabes, Papá Noel que aún non lo tragamos por todas as putas mierdas de series de televisión, guai. No, igual de mal, pero simplemente como é igual de mal, pero que realmente xa existía, está presente en todo o mundo, non tes por que sacarte o teu propio Papá Noel especial, sabes? Mira, eu teño que dicir unha cousa. Tiñamos que facer como en Finlandia, que en vez de Papá Noel unha cabra, joder. Que mellor cultura que esa, maravilla. Claro, eu creo que ás veces máis que opoñer algo, non? De dicir, bueno, a partir de ahora está Papá Noel desterrado, ese non dice palpador, eres un normal, non? Eu creo que se poden convivir, quero dicir, igual que existe, por exemplo, o Samaín, nos últimos anos gañou moitísimo protagonismo dun xeito moi natural, porque aquí era Halloween, joder, quero dicir, o que ata hai moi pouco tempo para moita xente era Halloween, ahora eu vexo cantidade de bares non relacionados realmente coa cultura galega ou co tal, falan do Samaín. Porque entraron nese barco dun xeito o que poderíamos dicir, alguén diría natural, pero que eu creo que é un erro dicir natural ou artificial, porque ás veces os procesos son moito máis complexos que iso, non? Ás veces funcionan e acabas asumindo. O de Samaín, por exemplo, a través das escolas, a través de... Bueno, lavando cerebros, de moitas cousas... De moitas cousas, é dicir, acabou entrando... Quer dicir, é unha guerra na que outro está empleando armas químicas e ti tes que ir, sabes? A cultura para min non ten... Claro, pero por que ten que ser unha guerra? Porque así como plantean eles, quer dicir, a ti No. Así é como se plantea dos dous bandos. Ollo, porque ti podes escoller non funcionar así. Entendes? En lugar de, a eso me refiero cando ti xa cando planteas como que tes que atacar e conquistar un terreno e tal e non sei que, xa, para mí estás un pouco matando o que é o bonito da cultura, non? Que é como, vale, estamos todos xuntos, vamos a facer mierdas guais, non? Non en plan, non, bueno, diga... na escolla, Eu creo que o tema está sempre na escolla, quero dicir, ao final todas as tradicións, o 90% das tradicións de calquera tradición ten raíces comuns ou tal, o decir, o palpador, Papá Noel, todas estas cousas. Claro, ao final, evidentemente, ven dunha fonte, dun señor que dá regalos, bla, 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 e tal. Como pode ser calquera festa pagana ou calquera festa religiosa, se bebe de cousas que se estaban e tal. Pues, vamos lle dando interpretación, se vas collendo como queiras. Eu creo sempre nese punto, no tema de poder escoller. Pero creo que é importante recuperar cousas que dis, telo aquí tamén. Que se queres collelo, podes collelo aquí porque temos sin duda, quen queira é libre, Eu non supoño que certo nada en contra certo grado de artificialidade tampouco é inevitable, sabes? Cando estás recuperando pois neste caso unha identidade nacional que está un pouco subyugada e tal, supoño que certo grado de CPR aí de respiración artificial hai que poñelo, sabes? Senón morre, sabes? Pouco a pouco vai acabar morrendo. Pero bueno, non sei, eu quero dicir que Papá Noel é o exemplo tonto, pero quero dicir, non tes sempre por que opoñerte a corrente do mundo, sabes? Tamén podes, estando orgulloso de ti mesmo, tamén podes ir
cara onde vai todo o mundo se é que queres, sabes? Pero non A- non, aquí- non é aquí sempre a estamos necesidade de ser ignorando diferente, un xa feito é moi diferente, importante, sabes? que é que os Reis Magos veñen cando volvo ao colegio, é unha estupidez dar os regalos aí. Non, o sea, pragmáticamente, para os nenos, eu odiaba esa mierda. Moito mellor Papá Noel, Sí, moitísimo eu mellor. Claro. Os Reyes Magos son Meus pais asumiron Papá Noel precisamente por iso, porque dicían, joder, No, pero ela- que lle eles adianten a tiveron- agenda aos Reis Magos ou algo, tío, que familia, Sí, coño, eles a ver asumiron que porque lle pille dicían, un joder, Airbnb. regalámoslle os xogos o día 24 porque ten todo o Nadal para xogar con Claro. o Devil May Cry. Claro. Porque se damos en Reis, ten que volver a clase. É que Isto é unha Reis- comodidade pura de... os Reis son o domingo do Nadal. Son o domingo do Nadal. O luns, en todo caso. Non, o domingo, porque é como que todavía tes que estar contento, pero xa estás pensando no lunes, sabes? De feito, falando de escollas, cabra, eu teño unha pregunta que levo todo directo que che facer. E creo Bimbo que chungo, todos mola aquí, o nome. e creo que todos aquí estamos expectantes a esa resposta, que é pulpo ou churrasco. Sabes que me pasa co pulpo, tío? Que me dá moita pena. Porque me parece que é moi listo, tío. O sea, o pulpo... vamos a ver, o sea, o pulpo engaña a peña. Que dan os cochos as vacas, tío, son tontísimos. O sea, que os pulpos xogan a pelota. Sabes, si tío saludas, saben saludar. O sea, é unha cousa que o comes e diste, uff. Como Homer con tenacitas, non? Sí, como tenacitas, como tenacitas. Eu teria que dicir churrasco, pero por eso, non por outro. Os dous están moi ricos, tío, pero é que o pulpo... a ver, a veces tamén o como, non vou engañar a nadie. Bueno. Intento que sea como, no, pero unha ocasión especial de... choras un Vale. pouco, vas a algo así, non? Claro. No, Como Homer pero con que tenacitas Si ven tamén. alguén que o vai probar e o quere pedir igual. Bueno, vale, Sí. sabes? Ese tipo de rollos. Aquí din no chat que tan listo non será o pulpo se remata na pota, O pulpo a mí pareceme un animal ata bonito, tío. Parece moi bonito, tío. Aí na agua tal, non sei. A mí gústame como animal, sabes? E as vacas, joder, as vacas... Claro, non son era o que máis estaba especiais. pensando, en plan, as Claro, vacas e os como cochos que lle dan borracho polo de cu, moros sabes? aí, O polo os tamén. pollos así, Son tontísimos, hai que comer. Preciosas. Se as vacas son super inteligentes, tamén. Pero é Sí. super tráxico dos polos porque en realidade non é só que sexan super inteligentes, senón que na escala de intelixencia, escala de vida están, o sea, a esperanza de vida están jodidísimos. Son animais super inteligentes que son conscientes da súa propia existencia de alguma maneira e saben que van morrer en 4 anos. É como se ti chegases á vida adulta e soubeses que vas morrer sempre dentro de 2 anos. Claro, pero Deus te eu aí apreta, pero teño- non afoga, No, O pero pulpo aí eu pol, teño unha tío, dúda, o porque, por puto exemplo, pulpo unha pol. mosca... Hostia. O sea, unha mosca vive moi pouco, non? Pero ti, Pero é super o sea, estúpido. a velocidade que unha mosca é capaz de percibir o paso do tempo, bueno, a pesar de que non ten máis sentido falar de... Non sei se sería máis rápido ou máis lento ou como lle queiras chamar, pero elas toman... O que pasa é que son retrasadas. Pero, o sea, ven como máis frames por segundo e toman as decisións en base a eso. Sí que é verdade isto, eh? Claro, como de largo Isto é é o día verdade. dunha mosca? Esa é a pregunta, non? Isto é verdade. Non é que sexa máis largo e que elas están máis Bueno, están máis concentradas, sabes, elas. Claro, non é que sexa máis largo dilo ti desde un sistema No. que se basa na túa percepción Claro, claro. de ser un mono. Apañando, Pero Non é desde que seu o tempo punto de sexa vista- outro, que outro para é que elas perciben o tempo de outra maneira. Claro, sí. Claro, imagínate que eres como Como parecido Fray- a unha como planta Fray para cos 100 ela, cafés. sabes? Te moves así. É como frai cos 100 cafés. Pero é un pouco loco, porque literal. ti podes ti como ser humano podes vivir o doble de tempo ou a metade e a túa percepción do tempo non cambia, quero dicir. O sea, para ti os días non se che fan máis longos porque Bueno, xa, tamén haberá moscas que vivan 20 horas e moscas que vivan un día e medio, joder. E para elas non cambia a Medio percepción minuto. do tempo, sabes? Claro. Ainda que interesante, isto é... É que non, o sea, ese tipo de comentarios, o sea, como sabes ti canto dura un día? Un día dura un día porque ti decides, vale, un día dá unha volta tal. A hora de percibir ti canto tempo pasa, eso é imposible de percibir. É que o tempo é un invento humano, non? O tempo, Sí, a claro, medición do é un tempo, digamos, é un invento construto humano. para comunicar. A pero- medición sí, Non o tempo, senón a medición do tempo. A cuarta dimensión, non? Cabra. Que pasa coas moscas que viven preto de buratos negros? Pregunta aquí o Santos. Gargantúa. Claro. Estás moi preto de Gargantúa, como van a... Bueno, esta conversación está se poñendo interesante, pero Sí. é un momento xusto para chapar de forma totalmente anticlimática, Espera. verdade? Rice, fago das enfermidades ou non? Veña, sí, tira das enfermidades, que gracias. Vale. O que? Mira, Unha pregunta, eu, unha pregunta. como estamos en pandemia, A ver se me vou ofender, vouche a escoller entre 6 enfermidades, Vale. vouche describilas, son ficticias, O sea, Sí. isto para empezar. Entón,
non sei se ti Buah. tiveras algunha, cal quedarías, non? Isto vai ser un rollo, en plan tirarte unha piscina de mierda ou tirarte unha piscina de lefa. Son cortos. Ah, vale. Vale, a primeira sería Parkinson de teta, que moves as tetas e non o podes controlar, e ademais diso é difícil Con de esto é un esconder. stream de piscina, cuidado, Ademais isto é difícil de esconder. Logo está obesidade escrotal, onde tes os ovos gordos, moi gordos, sorprendes e ademais é molesto para nadar. Ah, ese Luego estou está- acostumbrado, dime. Luego Continúa, está- continúa. Vale, continúa. Clip, Luego está- por favor, que alguén saque clip. Epilepsia no esfínter, que dache tembleques o esfínter e cagas e tal, e non o controlas, Eso o non sea, te non é arreglo. recomendable. Sí. Logo está Alzheimer digestivo, que non lembras se comiches, gastarás moito en comida, podes ter cólicos e cortes de digestión. Pero apuntas nunha libreta, tío, va, fácil. Logo está Menos tos, solución para o Alzheimer, de repente. Logo está No, se o Alzheimer fose só nun ámbito da vida sería super... O sea, sería unha putada, pero sería manexable, sabes? Bueno, sigue. Logo tes a tos do pixo, que, bueno, o teu pixo tuse como un crío de 12 anos que fuma por primeira vez, non meu é contagioso. Sí, A sí, polla, o sea, vale. a pirola. É como lle chaman a pirola en Lugo. É como lle chaman a pirola en Lugo. Estaba pensando na miña casa. O bo que non é contagioso e o malo é No. que cheira. E Que logo, A que cheira, por favor. Claro, sempre quixen ser o tipo de polla que cheira, claro. o último sería Entendí como vértigo horizontal, onde ti tes Vértigo vértigo, si hai moita distancia. claro, tes vértigo mirar máis de 100 metros de distancia, pero Xa me pasa cando vou fumando, como pro na cidade está ben. Todo Non- isto son collidas dun non podes Instagram conducir, que se é chama que- Boca Laberinto, por certo, que é moi Non sei gracioso. con cal me quedaría. Estou entre os Yo huevos quero gordos apuntar e que as creo que tetas, varias das que dixemos sí que existen, pero bueno, da igual. Estaba Charlie buscando. Sí, no, en plan, agorafobia non sería como unha especie de No. vértigo. A ver, quero decir que dixemos ao principio, estas non existen, pero bueno, hubo algún aí cousa Sí. que creo que máis ou menos sí pode existir. Mira, a dos ovos é a elefantiase, e logo a o da vértixe horizontal basicamente é a Claro, agorafobia. é que solo son incómodos para nadar Agorafobia. ou... Claro, porque si son incómodos para sentarse, supoño que terei que ir co tembleque de tetas. Pero podes sentarte en riba deles. É que, o sea, vamos a ir por descarte. Non me quero cagar encima, non Claro. quero que me cheirar a polla por aí. Aí está. Quero poder ir ao monte e pasarlo ben, sabes? E salir, o sea, 3 fuera. E despois ser Alzheimer. O de Alzheimer non estaría mal se non tuvera cólicos, o sea, outra máis de cagarse encima que dai que quitar, só teño quedan unha os huevos pregunta. e as tetas temblonas. Eu teño unha E pregunta do xa aí Alzheimer. igual tiraba unha moneda. Sí. Non o sei. Eu teño unha pregunta do Alzheimer. Ambas me dan para vivir con OnlyFans. Bueno. É cuestión de escoller. Monetizando a enfermidade. Hombre, fajo os huevos e dibujo unha cara como Wilson de Náufrago. É de streamer, A ver. Es que escoitas Alzheimer de tetas e o primeiro é como podo monetizar. Alzheimer de tetas, no, Parkinson. Mentalidade de tiburón, tío. Mentalidade Claro, de tiburón, coño. isto que queríamos neste streaming. Eu teño unha pregunta do Alzheimer. Ti cando comes e despois olvidas, digamos, o sea, a comida sábeche igualmente, simplemente despois non pensas, buah, que rico estaba, pero ti cando comes disfrutas da comida, non? Simplemente despois olvidaste de que comiches. Claro. Vale, esa, eu elixo esa, teño unha libreta, pon libreta de comer. Comí hoy, sí, xa está, sabes? Pero apuntas Comín, os sabores. tic, sabes? No, pero bueno, enténdese que non vale, non olvidaste de escribir ou... Lou, Hostia. podes mellor aínda melloralo, en vez de apuntalo nun papel, tatúalo. Como Memento. Claro, como esto, vas tío. facendo muescas, non? Tal, joder. Sabes cando, bueno, como arma no móvil, premisas sabes? de película que imagínate, comes un bocado e olvidaste de que ese bocado existeu. Cociñaches menos arroz, todo o rollo nunca estuvo no plato, sabes? Xa, O sea, como xa. entonces comino, non o sei. Rollo Non, inevitable, o sea, non? É inevitable, vale. Bueno, é interesante esa, pero creo que vou ir cos huevos gordos. Eu quedábame coas tetas, eu creo. Eu as tetas, pareceme divertido as tetas. Facemos equipo, un dúo. Aparte, como somos tíos, a política de Twitch, o sea, se eu agora levanto isto, baneanos ou non? No, sí, non? Tamén pezóns masculinos, como ve Twitch os pezóns No, masculinos? porque a política de Twitch é que ti podes enseñar esas cousas, ti podes levar unha vestimenta apropiada para onde estás. Se ti estás nunha piscina e faz o que queiras, dá igual que seas home ou muller, supoño. Ah, sí, pero unha tía pode ir a unha praia entón e facer topless e facer un streaming. No, topless no, tens que levar vestimenta, o sea, tens que estar vestido apropiada ao rollo.
Ah, Por iso que non sea banean, normal. non? A tipa esta que está na piscina aí en plan... Claro, fan, todas as o sea, chicas estas que están nunha piscina en plan, gracias por el sub, empezan a saltar, pois é porque, bueno, en teoría é apropiado para a piscina esa roupa. Pois eu sei dunha tía que, bueno, sei dunha tía, non a coñezo nin nada, pero que se operou e quitou os pezóns e ten as tetas sen pezóns para poderlas ensinar en Twitch. O sea, que Twitch ten un tema cos pezóns, Twitch. Ten que ser o pezón, sabes? O sea, De Me todas estás formas, puteando. no. Pasa el link de Vou esta buscar mierda, isto, vou buscar isto. O sea, bueno, De todos- unha Barbie, literalmente. Sí. tamén pos o foco nese tipo de mulleres que fan o stream, pero non se pon o foco no que é a xente que consume esos Twitch, non? Si, igual que se pon o foco na xente que vende a droga e non nos pobres adictos que a compran. Que clase de lógica ten eso? O foco terá o que teramos, non? Sí, non, claro. A min dame igual que o retransmitan, pareceme ben, pero esta narrativa de ai, que porco eres que ves isto. Bueno, que non o poñan, coño. Se ela o quere pôr, eu quero ver cal é o problema. Mira, aquí atopei aquí un artigo de Input O problema real, para min, do que non se fala, é que Twitch é unha plataforma na que moitos menores entran a consumir Claro. soft porn. Entonces, ese é o tema. E agora a nosa narrativa é que a culpa é dos menores que van a consumir pornografía. Non. E non ti que lle vendes pornografía a menores, manda carallo. No, claro que non. Pero bueno, o tema dos baneos de Twitch a mí me parece que non ten unha solución moi clara. Estive mirando, atopei un artigo coas... Non ten ni puta idea de que facer co tema, topárono e están pensando, aínda dá cartos de carallo, cuidado. A ver como nos movemos Este é con o esto. problema. Claro. Atopei un artigo co que di Twitch ao respecto. Atopoulo. Nada, di que basicamente que xa por fin está todo claro que Twitch, é un artigo de agosto de 2020 que Twitch di que para aquelas persoas que se presenten como mulleres non poden ensinar os pezóns, pero os homes sí. O sea, que se tú eres unha tía non tens máis que dicir que es un tío e xa podes ensinar os pezóns, basicamente. O sea, digo típico este de female presenting streamers. Entón, eu podo dicir, son unha muller e non podo ensinar os pezóns. Para a xente, todo isto de liberdade de xénero, de elección de xénero, todo isto, sabes? Que está ben e tal, pero claro, típico da xente que se aproveita desas cousas, que parece ser que hai montóns de xente que se aproveita da identidade de xénero. Sinceramente, a mí pareceme que ver unhas tetas tampouco é para tanto, ¿no? Si non estuviéramos nesta sociedade de reprimidos que en plan, Dios mío, non levas roupa xa? O sea, es un mono. Está todo un pouco ¿de que estás americanizado, falando? sí. Non fai frío, tío. Non fai frío. Conecta co que falábamos antes, o puritanismo que nos meteron pola gorxa os americanos, joder. Sí. No fondo, Eu pagaría, por ver Aquí en España estos Darío cristianismos nunca se levou moito, non? pero non a ese nivel. O sea, que decir, non a nivel de... Non sei, a verdade é que non Bueno, controlo o tema. Simplemente era por... Eu pagaría, por ver a Rodicio e a Darío así un par de 20 minutiños así en pelotas, ainda pagaba. Claro, joder, os streamers famosos nos pegábamos pero sen camiseta, sabes? En plan, unha pelea de boxeo pero sen camiseta, que é adecuado para o deporte. Claro, totalmente. Está ben. Joder, a verdad, recordábame pregunta agora, bueno, isto é máis comentario, pero joder, das cousas que faría Antón, a verdade. Xa. Ese tío sí que si non fora tartamudo tería para... Ese sí que che conta uns rollos que diste, bueno, efectivamente, caballero. Bueno, non estou seguro, pero entendo que o mítico enigma do teu Discord era unha cousa de Antón, non? Sí, efectivamente, era unha cousa de Antón aquel enigma. Era absolutamente repugnante de resolver. Eu intentei, admito que intentei con resultados horripilantes. Eu xa cando mo dixo, dixen ríndome. O momento que mo dixo foi ríndome, non o quero nin intentar. De pinza da hostia. Es que as pistas eran unha ida de pinza da hostia. Que dicir, cando dabas pistas era como, bueno, pues a ver, teño que aprender alemán para aprender a entender esta pista. Efectivamente, o sea, a xente saca uno de que eu fixe unha pista como para, vale, a ver xa con esta pistas e tal, pero que as pistas de Antón quedas máis perdido, non ten sentido. Ben, bueno, que xa pasamos das 10. Sí, vai haber que marchar. E a máis xa chegou a gata de Charlie tamén para exixirlle atencións humanas. E nada, joder, pues quería darlle moitas grazas aquí a Cabra, a Manu, por virse aquí a de charleta con nos. A vos, tío. Espero que pasaras ben. Sí, pasei no guai, Para nos foi moi. Mil grazas tamén aquí a toda a xente. Sempre nos pasa, cando temos o convidado atendemos pouco o chat, pero joder, vou nos seguindo un pouco e a verdade que moitas grazas. Grazas por todos os follows, sí.
Sí. Bueno, hoxe tivemos un sube todo, madre mía. Ai, mima, Madre mía. Come. Queremos dar gracias a Cabra Maravilla polo follow tamén. Cuidado. Gracias a Cabra polo follow, gracias a Einholf, a Andrés Fuquencio, Nambles, el puto amo, Orange e Naneco. Einholf é un clásico, ese sei quen é, sabes? Hai peña do chat que teño fichada, Einholf é un mítico. Eu a Orange coñezo tamén, por certo, que é de, bueno, de música, vamos. Pois penso que foi eso que foi interesante a conversa. A verdad que tamén Foi ameno. Estuvo guai. por eso decía, porque o chat a verdad que estivo comentando cosas guais, por exemplo, o tema de cancións cultural e tal, están comentando cosas guais, pero que non podemos estar parando todo o tempo a conversa porque Sí, claro. Claro. De feito, temos que baixar un poquinho o son da alerta, porque, joder. xa, Estaba xente falando e... Estaba así, porque eu penso que... O sea, eu moitas veces nin agradezo os subs nin hostias, incluso streamers moito máis grandes que a min pillan a lista, gracias, Pepito, Juanito, Chuchito, non sei que. Tío, estamos traballando, agradezo cho moitas gracias, pero non sei tampouco canto aporta que che diga o teu nombre no momento, non? En plan, Buah, hai xente... Eu algún streamer que sigo, valle xente o chat en plan, por favor, me puedes saludar, que como, pero que che vai aportar que te diga, hola, un saludo, sabes? Hai un streamer que sigo que xa ten posto un comando para que cada vez que alguén poña saúdo ou saúdos ou tal, xa pon, un saludo, bendiciones, no chat directamente o bot, sabes? É que como, salúdame, por favor, ai, que bien me ha saludado. Agora Ciro é Twitch, é twitcherio tamén, Ciro López. Sí, vainos enterrar a todos. cultura galega, tamén cultura. Vainos enterrar. Sí, mazo, tamén mazo, sí. Pues nada, eso, joder, mil grazas, Manu, se eso xa falamos, se outro día te queres volver pasar, esta vez outro día pásome, senón a ver si monta algo Yago ou que sea, tío. Para ir a comer á súa casa, joderlle unha empanada. Eu intento ir a Gandarío en bicicleta últimamente só polos feelings, xa non te digo máis. Está guai. Sí, bueno, pero a ver se nos vemos, porque a verdad que ahora xa hai moitísimo tempo, tío. Agora teño unha necesidade. O sea, de beberme agua das macetas, cagarme na fonte e de estar 3 días de festa, por favor, estou farto. É o que non se pode contar, tío. Todo que non se pode contar. Non podo máis, tío, non podo máis. Nada, mil Moitas grazas. Imos pechando un pouco aquí. Encantado. E xa nos vamos para a próxima. Veña. Chao. Chao. Rica. Rodicio, pregunta importante. Facemos raid, a quen? Sí, que estaba, joder, mira. Está Mosiño, está Reisbas, está Recuncho. Está Xurxo Diz, porque facían a primeira partida de rol en galego no Twitch hoxe. O sea, dime aí deletréame o nome. Fago eu a raid, que teño aquí aberta. Perfecto, pois xa está. Se xa... Así eu vou cer, tío, estou morrendo que fame. É a primeira vez en 3 semanas que vou cer nunha mesa, sabes, aí coa miña moza e todo. Así que estou moi emocionado. Estou moi contento. A vida tristísima. Bueno, sí. Nada, moitas grazas a todos que estáis aquí. Xa vos mandamos de raid aquí con Xurxo, xa avisade da nosa parte que chegades. Hasta logo. Chao, gracias. Chao.